das Artes, presentando por segunda vez o proxecto Mundo Pequeno. Como poderán ter visto no programa, é un proxecto a partir de 4 obras para cuarteto de saxofóns e diferentes solistas. Todos os solistas e o cuarteto vai sobre o nome de Vertixe Sonora, solistas de Vertixe Sonora. A primeira que escoitamos é unha das 3 estreas que se realizaron para este proxecto. É a compositora Lula Romero, que ten unha vinculación con Vertixe dende os seus inicios. No seu segundo concerto de Vertixe xa traballamos con esta compositora, posteriormente nun monográfico dun disco dela, e agora este terceiro ou cuarto proxecto que levamos a cabo con ela. Como ven, é un cuarteto de saxofóns, é unha guitarra eléctrica, aínda que o concepto instrumental non é, digamos, o habitual, non? Sobre todo as connotacións que ten a guitarra eléctrica e tamén a utilización do saxofón. Terán visto que os instrumentos estaban manipulados con papel aluminio para xerar algún tipo de textura diferente. A preocupación de Lula é o espacio e o timbre. Entón, digamos que é unha exploración con esos elementos de intentar crear distintas situacións sonoras e, sobre todo, estimular a percepción. Eu penso que se conseguiu unha situación no concerto de expectación, salvo a sección final da peza, era realmente sonidos moi frágiles, moi tenues, e penso que o clima que se acadou na sala foi moi interesante. Imos continuar agora ca segunda das estreas para este proxecto de un compositor alemán que temos o placer de contar con ele aquí. Realmente a súa obra é o que dá título ao proxecto de Mundo Pequeno, ca idea de que todos estamos no noso mundo particular, aparentemente separado, pero existe unha red de conexións, en día a través de internet, de todas as redes sociais, nas que eses pequenos mundos personais se conectan uns con outros. Entón, e planteza, somos 4 instrumentistas, cuarteto de saxofóns, e un quinto elemento que é a electrónica. Establece unha serie de xogo no cual cada un de nós sale dun mundo particular e intentamos atopar a maneira de achegarnos ao noso compañeiro que está á nosa dereita. Ele establece unha serie de normas para tomar decisións en cada momento de si podemos tocar, si non podemos tocar, se temos que esperar, ca idea que en ese proceso al final todos confluamos en un punto común ou en distintos mundos. É tamén unha peza para contemplar o silencio, para escoitar con a sutileza do son. Moitas gracias.
neste momento de contemplación, imos cambiar por completo de rexistro. A única obra do concerto que é Cuarteto de Saxofón Solo. Non se trata dunha estrea absoluta, si dunha estrea en Europa dunha obra do compositor canadiano Wolf Edwards. Cambiamos de formato, no sentido de que pasamos a cuarteto de saxofóns exclusivamente, unha combinación instrumental que é a, digamos, a tradicional, de agudos a graves, soprano, alto, tenor, barítono. Como poderán ver, nas outras obras manexamos diferentes combinacións de saxofóns. É completamente diferente tamén pola maneira de tratar o son. Aquí estamos falando xa de, bueno, imos subir moitísimos decibelios, o que estivemos a facer hasta agora, e imos traballar no concepto que se chama de saturación do son. Entón son sonidos realmente enérxicos, violentos, poderíamos decir. Espero que lles guste.
Xa para finalizar, volvemos ao mundo do sutil, cunha obra para violín e cuarteto de saxofóns, construída, podemos decir, na sorte de concerto de violín acompañado con saxofóns, con 4 saxofonistas que, como verán, iremos variando de instrumentos. A peza temos a sorte de ter aquí o compositor, Jeremías Iturra, con que xa temos traballado en algún outro proxecto, participa neste proxecto con esta estrela. Contamos como solista con Elena Rey, que xa ten colaborado con Vertise, e poderán ver ao longo da peza como o material de violín vai evolucionando a sección final. Seguro que lles gusta.